Bienvenida. A crack! Eu na miña vida conocín a Naide que fora 39 veces campeona de nada, Non dá tempo, non dá tempo. Como está, Nuria? Ben, moi ben. Como manejas A silla. a silla? Unha pasada. E a mí das muletas non me di nada. Esa é unha silla normal, a verdade, É Patata? unha silla, é unha silla. Unha silla normal. Pero é normal? É normal. Está que parece como máis, É non unha sei. silla... Máis liviana. Non é de competición, No, digamos, é unha non? silla lixeira, é unha silla normal de cada día. E a mí parece máis estreita. Bueno, claro, porque eu son pequeniña. Vale. Entonces, é unha silla a talla. Ti tuveche e atropellaronte con 5 anos? Sí. Jo, Sí, Con 5 aniños. e tú acordaste? sí, sí, Tú acordaste, sí? Tienes 5 anos? sí. Acórdame de todo. E que pasou? Pois nada, veu un coche despistado, atropelloume Tú ibas pola acera, me imagino. así, Iba ao colexio. no, cruzando, estaba cruzando. Ah, estabas cruzando? Sí, sí. Vale. Pero bueno, cando... E acordaste de todo? Sí, de todo. Pero ao final eu sempre digo que é unha anécdota da miña vida, é Unha anécdota grande, Bueno, sí, unha Sí. anécdota. Pero Algo que marcas. sí, pero sen esa anécdota pois probablemente hoxe non estaría aquí. Correcto, ves? Esa é Entonces, verdad. todo Esa ten o era- seu Esa é a maneira, Sí, visto. sí, sí. Esa é a boa maneira de velo, Claro, tú pensas en todas as cousas... Eso fai no Dani tamén moi ben, Dani fai moi ben tamén eso. Tú pensas en todas as cousas que che regalou ese accidente. Por Que hai suposto. cousas que... Moitas. Bueno, a ti tamén che pasou. Moitas. Eu non estaría aquí se non fora por o meu accidente tampouco, o sea que... Pero, Somos xente. pero bueno, non é fácil, pensar así. Quer dizer, tú levache o ben sempre. A ver, cando era pequena eu acordome alguna vez que lle preguntaba a miña mãe por que a min, non? Pero xa unha vez que eu asimilas, antes falaba con Dani, eu non me acordo nin sequera que día foi. Xa pregúntasme, eu Claro. non teño ese día marcado aí, a miña vida é outra. Tú pregúntasme e contesto o que me pasou, pero ese non é... Eu o día sei, no, pero aniversario ni medio. Tú cantos anos tiñas? Eu ti... Tiñas Ui, 18 recién anos. cumprido, sí. E tú tuveche un proceso como tuvo Dani de moitos ingresos, operacións, todo, eso sí que... No, eu inicialmente... pensei que ibas a dicir que sí. No, eu estuve en 8 meses na Coruña, e despois xa volvín para casa e bueno, pois iba a rehabilitación Xa. durante X anos, pero eu xa fixen vida normal. E tú tes moito dolor como ten este pobre home? Nada. No. Eu, Xa, eu suerte teño unha de ti. bendición porque Que a mí maravilla. non me dói nada. Para que preguntas, claro que deu jodido. Pero Me cago na que é? mar. Porque pola silla de rodas. Pero o teu é por andar O meu erguido. sistema neurológico, que é moi malo de cepillar, sabes? É de detectar tamén. Sistema neurolóxico, se vai toda a cabeza. A o cadera sistema rota, nervioso. síntome mal, o ciático mal, bueno, todo eso, todo eso. O sea, tú non tes dolor, nada. Nada, a mí non me dói nada. E tú, 39 veces campeona de España de atletismo. Sí, E tú como empezas no atletismo? Empezas no de miña? casualidad. Empecé porque... Se echen moito, gimnasia, No, depois no. natación, Bueno, tenis, eso badminton, sí. claro. Antes do Sí, accidente facías sí. algo de deporte? Sí, facía ximnasia rítmica. Ximnasia rítmica, que bueno. E despois de ter o accidente, eu acórdome que seguía facendo cousas na casa e a miña mãe poñíase moi nerviosa. Me dicía, vas romper unha perna. Eso pasa. Dicíame, vas romper unha perna. E bueno, despois, evidentemente, xa o tuve que deixar. Pero bueno, o atletismo foi casualidade, non foi buscado. Guau, pero aí te estamos vendo, non? Estamos vendo imágenes dela Sí. competindo xa nesas sillas que xa son de competición, non? Eso en París, Eso en París? sí. Que son xogos ou que? No, Un eso campeonato? é unha Copa do Mundo de París, Vale. un Gran Como Prix. ya, Copa do Mundo, xa así como que non quero. Sí. Conste que a mí o vídeo que máis me flipou de ti, creo que temos por aí, o vídeo de cas vacas. Ai, es que conta, Es sí. espectacular. É moi bueno, é moi bueno, mira, O vídeo mira. cas vacas. Mira. Aquí todas as vacas teñen nome propio, pero eu hei de dicir que a miña favorita é a Osita ou o cabaliño de Lugo. Vamos! Mira que direitos son levo. Esa é outra silla distinta, non? Aquí todas as vacas teñen nome Ah, é unha propio, copla. pero eu hei de dicir que a miña favorita é a Osita ou o cabaliño Vale, de vale. Lugo. É como Eso a moto engánchase. adiante. A copla le tira por ela. E vas cavar e todo, Claro, Hombre. a vara pediña meu pai e dixenlle, trae pai que eu a loco. No dixo unha vara grande, me cago na mar. Pero teñenlle medo á silla. Por eso se aparta, non fai falta pues nin que lle fardel. de cavara. Como Elas as vacas teñen medo a silla. así, primeiro míranme, e Pero claro, dicen que retórcense é así e queren vir correndo pon de min. Pero cando vou ca moto escapan. Porque Non tú lle eres, gusta. tú eres do Sabiñao, eres da aldea. Sí, Como se chama a aldea? Licín, Licín. Vale. E ahora vives ali? Onde vives ahora? Sí, sí, sí. A maior parte do tempo, sí. Estuve a echar fora un tempiño, pero dixeche hai que volver. Sí. E sigues competindo? Pois ahora mismo está en pausa, porque o ano pasado tuve unha lesión
Entonces, bueno, pois este ano tiña pensado na miña cabeza retirarme, pero... Bueno, te retiras moi nova. Non, agora estou pensando en a temporada que ven, pois prepararme e facer un cierre pois en condicións a que non quede así a cousa. A lo loco, ese me Ahí gusta, está, moi ben. No sé...